que o noso grupo espera que no trámite parlamentario, pois a través das nosas emendas e outras emendas que seguro van a enriquecer o texto presentada por outros grupos, pois se poda dar o consenso necesario para unha lei tan importante para ordenar o territorio como a que estamos a falar. Por parte do noso grupo manifestamos a nosa máxima disposición respecto e lealdade para que a mesma actitude que se tuvo no todo o proceso de elaboración hasta chegar a este Parlamento pois siga podendo ter lugar no trámite de ponencia, no trámite de comisión. Por lo tanto, nos expresamos esa búsqueda de consenso coa actitude do noso grupo, o resto dos grupos e mesmo a organismos como a propia FEGAN, que foi quen de dar o visto a po con ese amplio acordo que tuveron co presidente Feijóo na elaboración da lei. Por lo tanto, nós tamén anunciamos que as propostas do noso grupo que son transmitidas a través das nosas emendas van a ser presentadas á FEGAN, a cual lle solicitaremos unha xuntanza para ni máis ni menos seguir como antes decía, na tramitación parlamentaria, o mesmo nivel de acordo, de consenso que hasta agora se sirveu. Por lo tanto, tamén dicir xa para rematar, pois que a meirande parte das nosas enmendas, así tamén como conxunto da lei, pois fai referencia ao que son os espacios rurales, fai referencia ao mundo rural. Decir neste senso que o urbanismo, do punto de vista máis clásico, é dicir, o que afecta aos espacios urbanos, pois é xa unha práctica e ten unha certa tradición tanto de xestión como de administración. E, sin embargo, nos últimos anos, fundamentalmente a partir do ano 97, coa lei do solo 97, cando se crean o solo do núcleo rural, se comeza a introducir no que é a planificación urbanística o espacio rural. Iso leva a que os sucesivos cambios xurídicos que houbo se centren fundamentalmente no que son os espacios rurales, debido a que é necesario ir concretizando dun xeito progresivo pois os principios da planificación urbanística, a complexidade enorme do que é o espacio rural en Galicia, onde, como ben dixo Manolo, temos máis de 30.000 núcleos de poboación, que son máis do 50% dos existentes no Estado. Nese sentido, a meirande parte tanto da modificación propia da lei como das nosas emendas fan referencia aos espacios rurales para axustar na medida do posible todo o que ten que ver co planeamento urbanístico ao que é o espacio rural en sí mesmo. Nos apostamos, como está, creo que suficiente demostrado, por un urbanismo sostible, transparente e de consenso. Por lo tanto, tamén lle pedimos ao resto dos grupos que se teñan apartado dese consenso, pois que teñan a mesma intención que este grupo de intentar chegar a un urbanismo que teña estes componentes, non? Eu digo porque, como ben sabe, o Bloque, no seu momento tamén a través dos seus representantes da FEGAN, falaba da necesidade de un cambio que ni máis ni menos tuvera as mesmas componentes que o que aquí se propón no Parlamento, sin embargo, agora parece que se botan atrás a través dunha emenda de totalidade, non? Por lo tanto, ese tipo de actitudes contradictorias, pois esperemos que queden solucionadas e soslalladas na propia debate de ponencia e que esa actitud mude por unha actitud máis de colaboración e de intentar mellorar o que é o urbanismo do país.